Padre Patiño, como estás? Moito ben. Estás agradando por algo? Sí, a ver se me traen un café ou algo. Ah, quero un café. Hombre. Tal? Moi boas tardes, Juan Fuentes. Boas tardes, Eva. Ai! Ai! Pero que comedia é esta? Sí, hai que revisar o bar. Din aquí no público que o Padre Patiño lle meteu a zancadilla a Iglesias. Estaba así. No, peor é que me salpiquei pola cara, sabes? No, estaba así. É café, muller, tampouco te preocupes. Non sei se é café, ese é o problema. Perdón, Atrezo, perdón ao equipo, perdón, que se me foi das mans. Juan Fuentes, perdón. Enchestes todo de café. Joder, O sofá, a alfombra, o Padre Patiño, Foi a ti culpa do mesma. padre, sempre. que está triste e pedeume un café. E eu fun con toda a miña voluntade e mira o que pasou. E agora estás preocupada porque o Padre Patiño non ten café e porque fixestes este trabajo. Pues non te E agora que preocupes, facemos? porque temos no É plato... que ti sempre tes unha solución para todo. Sempre temos solución. Temos, bueno, quen trae a solución é Mary Poppins. Forte aplauso para Mary Poppins. Bravo, Mary Poppins! Que tal, Chus, como estás? Hola! Que pasou aquí? Chus. Caeume sin querer. Caeuche sin querer, eh? Bueno, pois teño boa solución. A ver, porque teño aquí Pero que fantasía de bolso, o Dios bolso de mío. Mary Poppins. Me levas de todo. De todo. Aquí non me falta de nada. Pero por que te chaman Mary Poppins? Porque levo de todo Moi e ben. soluciono todo. Solucionas todo. Soluciono, bueno, casi todo. Vale, pois entonces que caeu? Café. Café. Vale, pois eu teño aquí un quitamanchas que elimina o café, pero como todo foi ahora no momento, Está fresco. está fresco e Sí. teño aquí unha super máquina, pois que vou intentar probar sin o quitamanchas sin besale xa coa máquina. Faiche Como falta vos axuda. parece? Sí. Que máquina? Unha máquina que trouxe, ¿Dónde está? Está ali atrás? sí, Veña, pues vamos por ela, non te preocupes. É unha máquina xa especializada na... en tapicería, sí, traballo con ela, fai unha espuma densa que penetra un pouco máis que Pero a espuma cuidado para a seca. máquina, necesito un aplauso esta máquina tamén. Bravo! Tremendo, ¿eh? Esto non chico lleno bolso. Que? No, eso non me cabe yo no bolso, no. R2 de 2 é isto. Estamos con Chus Salgado, que é a Mary Poppins da limpeza profesional, sempre preparada para facer maxia co que leva no seu bolso ou nas súas máquinas. A ver como limpamos todo isto. A podo levar eu para a miña casa que están nos sofás, mi madre. Sí, Uf, o que sale, aunque teñan limpos... No, é que despois sale. falaremos deste tema. Sí, sí, despois, bueno, cando remate de limpar xa vades ver a diferenza que hai. eu sin ser profesional, o primeiro será quitar a taza de aí, non? Sí, perdón. Perdón, vale, poñemos a Vale. taza por aquí. Vale, Bueno. botámoslle algún produto antes ou vas directamente coa máquina? Vou coa máquina probar, Vale. porque foi ahora no momento, senón, se xa Vale. estaría seco, daríalle co quitamanchas, frotaría un pouco e despois, antes de utilizar a máquina, utilizaría unhos polvos que compro en Estados Unidos. Gripou a máquina. Sí, Ah. está descansando. Vale, vale. Teño unhos polvos de Estados Unidos que son unhos polvos enzimáticos, Oh. que é unha proteína que descompón a mancha. Pero que non hai aquí esos polvos. Solo sai alá. Solo sai alá. E teño que traelos de aló. É dicir, cada mancha requiere un produto diferente. Sí. Ah, sí? Toma. Si Sí. fora en vez de... Depende dos texidos Si fora tamén. viño, Outro quitamanchas e outros produtos, sí. chocolate. Tamén. É que é diferente. Pola miña filla, estou preguntando. Tamén outro produto? A sangue, ou a grasa, ou pintura... Pois hoxe queremos todo. aprender a quitar calquera tipo de mancha. Por certo, que ela fai este traballo, dedicas a iso, ten esa empresa. Si, por exemplo, o Padre Patiño ten o sofá feito unha collambrada, Collambrado. Muy Que mal. palabra é esa? algún que se utiliza en Baroña, Entonces, probablemente. eu botaría a espuma, que ben cheira, Moi ben, Cheira a limpio. A limpa, que sí. Tira a lavanda. Pode ser. Non lle estás botando moita espuma? Non molla. Ai, non molla. No, xa verás. Que ás veces cando empregamos E un despois quitamanchas, ahora espallamos máis a secaría, mancha. non ves como A más sale? huelen a veces mi madre. Mira, mira, mira. Que fantasía. Mira, Ves mira. como sale? Bueno, a ver, hai que decir que o sofá xa tiña Sí.
Moi limpo non estaba. Moi limpo non estaba xa. Fixenlle un favor ao programa. Vou limpar de todo despois, Se vai sair de Pero a todo, sí. mancha saliu, porque é recente. Que maravilla. E ves aquí toda a porquería que... Chus, e non hai máquinas destas pa a casa? Home, se queres unha destas, podes comprala. Canto vale? Moito, non? Bueno, Bueno, pero hai unhas... pero compensa. Hai unha especie de máquinas así un pouco máis reducidas. Teño esta sin o compresor que é de auga. A ver, esta váleme para a espuma, tamén limpo con auga xabonosa. Entón, non quito o compresor e saleme daqui do tanque, boto auga e succiono. Pero Vale. despois teño outra, porque, por exemplo, se subo a un piso, outro día subín a un terceiro sin ascensor. Claro. Esta máquina pésame 37 kilos. Entonces, teño unha de corpo, este solo o azul. Vale. E subo con ela. E funciono Había que con... mirar unha máis pequena para os botellós, antes de que veñan os pais, cando deixan toda a casa e todos os sofás dos botellós, entón, sabes? Eu creo que pregunta porque igual algún botellón fixo padre Patiño na casa. Sí. Fixadevos, Chus, hoxe vas ter moito Do traballo. botellón, sí. Porque temos os sofás que acaban de manchar de café, hoxe imos aprender a limpar todo tipo de manchas, e Vale. temos o colchón. Vale. Vos sabíades, padre Patiño, ti sabías que en cada colchón pode haber ata 1,5 millón de ácaros. A moda. Lo sé, porque hai veces que levanto o meu e dou a volta a mi madre. Eliminamos... Pero, padre, os ácaros non se ven. Non flipes. pero o olor e todo o polvo que hai tamén produce ácaros, como que non? Ah, bueno, eso Como pode, que non? pode É que ser. se alimentan do Claro, polvo, claro. dos pelos. Claro. Eliminamos todas as noites 3 gramos de pel morta. E Sí. sudamos medio litro de Claro. auga todas as noites. E ten razón, Juan, que pode haber 1,5 millón de ácaros no noso colchón? Sí. Ou máis. E bacterias e de todo. Bueno, pois sí. tamén unha vez que están, para que desfaserte Pero no deles. colchón, eu creo que hai máis nos sofás. Hoxe en día hai máis, dicen que tan... A ver, que hai máis higiene nun baño que nun sofá. Porque solemos comer no sofá. Facemos de todo no sofá. Poñemos ali A vida, facemos a vida. Sí. todo ali. Que asco estes E bichos, non? depois non temos conocimiento de como se limpa un Dixo, sofá. Temos de todo facemos nun sofá, padre Patiño. De todo. Así que Palabras, hoxe imos aprender a limpar duras todo tipo de declaracións manchas. do Cales son as padre. máis difíciles, por certo? A mancha máis difícil, cale? Pintura, un esmalte de uñas, ayer ainda intentei... e mira Bolígrafo. O bolígrafo non é fácil, eh? Que, bueno, Arre, a miña xa darei filla unha un vez truco pintoume. máis adiante, sí, Ah, bueno, para pues mira. quitar tamén no momento, ou no día, hasta o día siguiente. Pois, compañeiros, imos buscando entón bolígrafo, imos buscando tamén a pintura das uñas, que hoxe imos poñer a proba a Chus, a ver se dá con todas as manchas. De contado, seguimos con Chus Salgado, pero Raquel Atanes, hoxe estamos con un crack da pesca. Bueno, estamos, Juan, co novo fenómeno viral de Galicia, con este rapaz compostelán que con tan só 19 aniños está arrasando